Dende o 18 de outubro, os viños de Rías Baixas que chegan aos Estados Unidos xa están afectados pola política arancelaria do goberno de Donald Trump. A súa guerra comercial coa Unión Europea levouno a impoñer unha taxa dun 25% ás exportacións de diferentes caldos, entre eles moitos dos albariños da denominación de orixe. El azote al sector aeronáutico europeo nos lo han dado en el trasero de los vinos españoles, ¿no? ¿Cuáles están englobados los vinos que tienen no más de 14 grados, los vinos no espumosos y los vinos no envasados en envases mayores de 2 litros, con lo cual a nosotros nos da de lleno? A intención é que esta suba repercuta o mínimo posible no consumidor. Por iso, o sector importador estadounidense está a buscar medidas para evitalo. Lleguemos a un pacto por el cual las bodegas exportadoras tendrían que hacer una rebaja en sus precios, las empresas importadores en Estados Unidos tendrían que hacer también una rebaja en sus márgenes y los distribuidores, que es la tercera pata, americanos, es decir, los que venden ya al consumidor final, tendrían que hacer también una reducción de sus márgenes para evitar que la subida sea muy fuerte, de manera que se pudiesen perder clientes. Aínda que o Consello Regulador recoñece que a situación se mira con preocupación, tamén aseguran que non renunciarán ao mercado de Estados Unidos, que na actualidade é o principal mercado exterior da DO. Na campaña 2018-2019 exportáronse 2,3 millóns de litros, case o 30% do total das súas vendas internacionais. Lo que sí les digo es que seguiremos vendiendo en Estados Unidos, donde llevamos muchos años, 16 años invirtiendo mucho dinero, es cerca de 6 millones de euros llevamos invirtiendo en Estados Unidos desde hace 16 años, solamente Rías Baixas. Dende a denominación de orixe sí que reclaman ao goberno estatal e ás autoridades europeas que busquen negociar para poñer fin a esta situación. Neste camiño contan co apoio da Xunta de Galicia, que confía en que o alto valor engadido dos Rías Baixas axude a minimizar o impacto. Temos encargado un informe xurídico por parte da Xunta de Galicia para ver concretamente a afectación que teñen nos nosos viños esas partidas arancelarias. Non quero decir con esto que non vayan a ser afectados, que de feito están sendo afectados, pero para ver ben a legislación estadounidense para saber exactamente si hai algunha fórmula para, na medida do posible, ou algúns dos nosos viños poidan estar en partidas arancelarias diferentes ás que grava co 25%. O segundo mercado na exportación de Rías Baixas é Reino Unido, que tampouco está a atravesar o mellor momento político. A pesares da ameaza do Brexit a partires do 31 de xaneiro, Consello Regulador e Xunta confían en que a Unión Europea sexa quen de negociar o mantemento da liberdade comercial actual.